Percébenos evitar intermediarios, porque estábamos mirando que nos compraban o percebe moi barato e chegaba ao mercado pois, a un precio exagerado. Entón, pensamos en montar isto, fixemos varios cursos, os de cooperativas, cursos de guías turísticos, e imos a dedicarnos, aparte de comercializar o percebe, a facer xornadas gastronómicas como estas. Empezamos polo Talaso Atlántico en Oia, estas son as segundas, Quinta do Ramo en Tomiño, logo temos en Vigo, despois iremos ao Gran Hotel de la Toja, unha locura. Empezamos xa con moi bo pé. Aparte das visitas, aparte das jornadas gastronómicas, tamén vamos a facer visitas guiadas ás rochas. O sea, imos a levar a xente en Semana Santa e en verano, que é cando máis temos turistas, para que nos miren como traballamos e que lle expliquemos algo do noso traballo. Pois nada, eso é máis ou menos todo. Gustaríame despois que mirara esos platos que nos preparou el restaurante, que son impresionantes. El chef del restaurante fixe un menú increíble. Ignacio, te toca. Teus un trabajo moi lindo. Ai, perdón, mira. Estou moi nervioso, se me nota. No, non paro, ¿qué hacer? Sí, pero